Vas a pasar a falar de noso bien. Aquí pon. Xa estamos todos. Bueno, bon día a todos e a todas. Alegrome moito de vervos aquí. Tócame iniciar ou abrir esta xornada cunhas palabras, pero vou ser moi breve porque temos unhos protagonistas de luxo nesta conversa de 10. Bueno, eu non quería comenzar sin no meu nome, no da toda a xunta directiva e tamén do equipo de Viratec, tanto Ana como Manuela como Isaac, a nova incorporación, darvos a máis cálida benvida, desexarvos que disfrutedes moito desta xornada que é festiva e que estamos aquí primeiro para reflexionar un pouquiño sobre os acordos acadados na Cumbre do Clima, na COP29, donde vamos contar con dous expertos de luxo, Susana Ballo e Jorge Mira, que van ser entrevistados por o noso compañeiro e asociado Pedro Tasende de Aporta Comunicación. Este é o terceiro ano que facemos esta conversa ao redor da COP. De feito, así deron comenzo ás conversas de 10, que xa sabedes que todos os meses que temos un día 10 laborable, temos unha conversa de 10 con uns expertos de 10 ás 10 da mañá. Hoxe, con motivo do brindis de que se facía moi cedo tomar ese aperitivo comida antes, dámosla comenzo un poquinho máis tarde, e ademais queríamos facer tamén esta foto de familia. Pero, bueno, ese foi o inicio, esas conversas ao redor do 10, de unha idea que eu creo que está dando moi bo resultado, que son as nosas conversas de 10. A maiores, despois teremos un pequeno diálogo da xunta directiva, que xa vemos que este último ano houbo dúas xuntas directivas, dende xullo somos novos e así tamén vos presentamos a todos. Deste conversa confiamos en que se establezca un pequeno diálogo, porque o obxectivo xe é que falemos entre nós, que compartamos ideas, porque o ano 2025 ven con moito traballo, xa vos lo anticipo. Daremos vos despois un pequeno resumen do ano, cada un de nós entrará un poquinho máis polo miúdo nos proxectos que levamos a cabo ata agora, pero en 2025 tócanos traballar moito. A parte da segunda edición da Business Factory, vamos ter que facer o plan estratégico, e aí tócanos traballar a todos. Entonces, bueno, sin máis, vou dar paso a esta conversa ao redor da COP. E, bueno, agradecer que estedes todos aquí, sabemos que son datas complicadas, con moitos eventos, estade representando a máis de 60 asociados hoxe. Isto é un lujo contar con vos, esperamos que disfrutedes moito porque tamén vamos rematar con ese brindis e esa comida que nos dará pé a que poidamos seguir falando e compartindo un día festivo. E sin máis, bueno, agradecer a toda a organización que sempre está tan ben feito todo. Dou paso yo micro, tes micro, Pedro? Xa tes. Bueno, pois entonces douvos a palabra e a benvida. Disfrutade tamén desta conversa vos tamén e veña, adiante. Moitas gracias, Pepa. Moitas gracias, Pepa. Moitas gracias, Pepa. Moitas gracias a Xunta Directiva por o traballo que facedes a diario para manter Viratec puxando como está a facer neste ano que está a piques de rematar. E gracias a todos os compañeros e compañeras que os estades aquí, e vamos a intentar adentrarnos un pouquiño no pouquiño que deu de si a COP29, que, como sabedes, tal e como se feiraba, iba a ser unha cousa bastante feble, que creo que así foi. Quero vos presentar en primeiro lugar a Susana Ballo. Susana Ballo Besteiro é doutora en Física da Atmósfera, meteoróloga, investigadora no INSEC TEC de Oporto, divulgadora ambiental, divulgadora científica, membro da executiva en España de Climate Reality Project, a fundación internacional creada por Al Gore, a que ademais tamén pertenzo eu, e que é unha entidade que estivo presente no cumio da COP29 en Azerbaiyán, en Bakú. Ao meu lado, ao meu carón, está Jorge Mira Pérez, doutor en Física e catedrático de Electromagnetismo da Universidade de Santiago de Compostela, medalla de Galicia de Innovación 2022 de investigación, pero tamén é moi innovador. Esta doucha hoxe, esta medalla. Jorge é autor de numerosos estudos e publicacións científicos
Como investigador abordou diferentes campos da física, colaborando incluso con premios Nobel. Responsable do programa Conciencia da Universidade de Santiago de Compostela, a través do cal foi capaz de achegar a Galicia os premios Nobel máis salientables da rama das ciencias nas últimas décadas e levalos ao fin do mundo, a Fisterra. Pasando por Baio. Pasando por Baio. Aí xa me cortaches o xogo final. Recoñecido divulgador científico, pertence á comisión de expertos que en España estudia a reforma do horario oficial de España, e como temos un tempo moi limitado, vou non deixar aquí, porque senón estaríamos contando o currículum del e tamén de Susana bastante tempo. Susana Baio, un vallés que ata ten unha praza dedicada na súa vila natal en Baio, en Zas. Que é verdad, que parece coña, pero é verdad. É dicir, eu mesmo me sorprendo cada día, porque ido a Baio un día, vedelo, así... Pero tienes de Baio grande ou de Baio pequeno? Eu son do Chamberín, que é o barrio de arriba, pero Baio é un sitio bastante grande, é a vila que é a entrada a Costa da Morte. Entón é un pouco ese espacio que aí, está no medio, é un pouco o punto de acceso. Bueno, queda promocionado polo tanto Baio. A tope. De feito, o día que me coñeceu, díxome, como meu pueblo, non pode ser. De feito, algún dirá, hasta escolleron a Susana porque a Susana Baio. Non, pero... Non che daría clases, Jorge? Non. Pero por pouco, non coincidimos, por poquito, pero non coincidimos, non. Bueno, imos ao tema que nos ocupa. No contexto actual, eu creo que temos que falar un pouco de que está a acontecer ou que datos deberíamos de apuntar en torno ao cambio climático, non? A ciencia lévanos moitos anos advertíndonos dos riscos, agora xa dos feitos, e agora tamén, pois, de novos capítulos que están entrando. Isto como cando coleccionabas aqueles libros por fascículos que se anunciaban, non? Ao remate do verán, e ibas coleccionándolos ata ter os tomos completos. As danas, por exemplo, como a que desgraciadamente aconteceu, deixan sobre o papel que isto é unha realidade. Lamentablemente parece ser que non temos memoria para darnos conta de que houve máis danas no levante español durante moito tempo e que hai moitas danas ao longo de todo o ano en todo o planeta. E ás veces tamén lle temos que dar un pouco a volta ao mundo para entender que hai outro mundo e que non só vivimos aquí. Non quero facer con elo un comentario pois que poida doer, pero parece que nos doe moito máis cando ocurre neste mundo occidental no que estamos. En que momento nos encontramos no plano do cambio climático, da realidade e da percepción que ten a sociedade destas cousas tan serias nas que traballamos día a día os asociados e asociadas de Vinatec? Susana. Bueno, pues moi bons días, antes de xa iba a entrar de cheu, pero quero agradecer a poder estar hoxe aquí con Diego, Pedro, que por fin nos poñemos cara despois de moito tempo, Jorge, que para min é unha persoa, un referente na miña vida, un referente a nivel científico, un bo amigo e dende logo que moi contenta de estar hoxe aquí. As casualidades da vida fan que desea de Baio e o que me apellido de Baio, claro, pois moito mellor todo. En canto ao momento que nos atopamos, eu son científica e a min gústanme as cifras. E ainda comentabas isto con Pedro antes de entrar. Si se está falando de que este ano virtualmente xa chegamos a ese grau e medio desa subida dende a época preindustrial, temos que pensar, dando unha cifra, que nos últimos 30 anos dese grau e medio levamos 0,74. O que isto amosa, o que eu moitas veces digo cando falo de cambio climático, que isto non é unha subida do X2, mañá 4 e pasado 6. Isto é unha subida exponencial. E ahora mismo, cando digo onde nos atopamos nun momento no que os que estamos nesto asústanos e danos moito medo. E cando a veces, cando temos que apurar tanto para cambiar algo e atopamos tantas reticencias cerca de nós, de cambios que hai que implementar moi rápido, sin pensar, porque non temos tempo a pensar, a veces atopámonos contra un muro moi grande. É un momento moi dramático ahora mismo, porque estamos vendo moi preto o que está pasando. Eu, cando empecé no Clima Reality, pois hai 14 anos, cando eu daba conferencias nesa época, eu tiña que referirme a eventos de Estados Unidos. Grandes tifóns, grandes furacáns, pero ahora non, ahora temos... A realidade xa nos golpea na nosa porta, abrimos esa ventana e a vemos todos os días. E xa vemos neste mes de novembro. De novo, un novembro que bateu récord agora mesmo de temperatura media. E se nos preguntan a nós, fixadevos, xa
abranguendo un pouco máis da realidade a como non la vemos. Se vos digo como foi o mes de novembro, que me dicides? Que foi chuvioso ou que non foi chuvioso? Que me dicides? Non foi, pero dicirlle a moita xente, seguro que vos digo, madre mía, levamos que chove. Non, o mes de novembro foi en xeral moi seco prácticamente en toda España, incluída Galicia. O que pasa é que nos, cando vemos que está un pouco nublado, xa nos parece que chove, pero foi un mes moi seco. A meteoroloxía ten esa particularidade, esa memoria no noso interior. E o clima é moito máis complicado, porque é a meteoroloxía, pero de moitos anos. Entón, eso fai que sexa moi difícil de percibir todo o que temos ao noso carón. A meteoroloxía é complicada nese sentido. Entón, e a climatoloxía moito máis. Pensar, e a nosa conciencia como ser humano, pensar que temos que prepararnos algo que vai chegar, pero que xa está nas nosas portas como esta Dana, porque esta Dana foi tan chamativa. Dana sai, como decía Pedro, e atlánticas un montón, e a veces pois non se fala delas tanto, porque a súa repercusión é menor, pero que sepades que Danas todo o ano hai moitísimas. Pero que pasa? Que esta pois coincidiu nun punto onde vivían moitas persoas, un punto con risco de inundación e uns acumulados de precipitación que nunca se viran, como 700 litros por metro cadrado en tan só, podemos dicir, 12 horas. Iso é unha barbaridade de precipitación nunha estación en concreto, cun dato de EMET. É dicir, temos que acostumbrarnos a unha nova realidade, e eu o que máis marcaría desta realidade, xa remato con esta introducción, é que temos que acostumarnos a como vai a chover. Por dito así, é dicir, non é que vai a chover probablemente, é moi difícil sacar unha tendencia de precipitación, é moi complicado a día de hoxe, pero que sí sabemos é que vai chover así, vai chover moito en pouco tempo, e iso temos que estar preparados. A mala sorte desta Dana tamén foi que xusto nese punto onde había tanta precipitación viviran tantas persoas, cando eso sucede noutros lugares onde non vive tanta xente a repercusión é menor, pero temos que adaptarnos a esta nova realidade que xa está ás nosas portas. Como introducción, pois se queredes, profundizamos en moito máis. Bueno, Dana é outra palabra tamén da que estamos acostumados, que é a cicloxénese. Fixatevos como semánticamente isto do cambio climático nos está chendo de novas palabras, de novos significados e de novos fenómenos nos que ás veces hasta incluso se meten nas conversas de ascensor que chega a suceder, non? E non podemos banalizar, non? E nestas cousas teñen moito que ver o coñecemento científico, e a física ten unha parte moi importante do estudo do que está a acontecer. Hai moito tempo Jorge foi protagonista porque fixo un estudo de calcular os graus aos que estaba o forno do inferno. Eran outras atmósferas. Eran outros tempos tamén. Tamén eran outras atmósferas, sí. Pero, primeiro, grazas por estar aquí, teño que dicir que flipei cando cheguei e vin o stage. Grabación a 4 cámaras, o sea, esta tarima, o sea, isto... Non me esperaba isto, vale, esperaba algo máis... Porque estás en streaming tamén, cuidado. Sí, non, pero streaming a 4 cámaras, isto, o sea, outros focos que non están encendidos, pero, pouco non fai falta, non? Somos así, Viratec, Non, pero, o sea, tamén quedei impresionado polos números, non? Dixo a presidenta, 60 asociados. 80 e pico, pero hoxe estamos nos 60... Pero non sodes persoais, sodes representando institucións, non? Cada persoa que vexo aquí é unha institución distinta, non? Bueno, entón, como me está vendo a xente na tele, estou co xente aquí, pois eu, na física, sempre digo que, respondendo un pouco tamén á pregunta que lle facía a Susana, eu vexo o vaso bastante fastidiado, pero intento ver rayos de esperanza. O que si vexo é que estamos nunha viraxe política que é complicada, e, sobre todo, vivimos nunha época de tanto exceso de información que os que somos divulgadores, a parte da miña parte científica, pois tamén sou divulgador, sorpréndenos ver como imos para baixo. Hoxe mesmo en Twitter, unha persoa, un grupo bastante potente, que representa un grupo bastante potente, preguntábame se a Terra está indo cada vez máis rápido e se isto é alarmante. Porque puse un tweet dicindo que os días empezaron a medrar onte, non no solsticio. Bueno, entón vexo cousas desas que me asustan. Entón eu, cando teño unha oportunidade de vir a cousas destas, a falar desto, sempre trae a mesma pelota que a de Spiderman, vedes? E traia porque eu vexo que hai moita xente que non comprende as bases, non? Entón, a mellor, temos que deixar tanto abuso de información e empezar polas bases. O primeiro é comprender o que é o efecto invernadoiro. O efecto invernadoiro é un fenómeno que ten que ver co electromagnetismo. O Sol, se este a Terra, o Sol alumea cunha radiación electromagnética que quece as cousas.
E esa radiación electromagnética ten unha frecuencia do dial, vamos a entenderlo así, non? Entón, esa frecuencia do dial que ten que ver con esa temperatura, chega a Terra e quenta a Terra, vale? Que ocorre? Que a Terra, ao estar quentándose, e ao ser un corpo quente, reemite parte dese sinal, rebota parte dese sinal para fora, vale? Entón, a Terra ten un equilibrio entre o sinal que recibe, a enerxía que chupa e a enerxía que cuspe para fora, vale? Ese equilibrio é o que marca a súa temperatura final, que foi, por certo, a conta que eu fixen po inferno máis po ceo, que me deu moitísima fama esa cousa, por certo. Pero que ocorre? Como a radiación que mete o Sol para dentro é unha, e a Terra reemite noutra banda do dial distinta, o comportamento desa onda é distinta, é dicir, a radiación que ven de fora atravesa a atmosfera, vale? E atravesa, pero a que sai da Terra para fora non atravesa tamén a atmosfera, porque é outro tipo de onda, outra frecuencia. E que ocorre? Hai certos gases na atmosfera que non deixan pasar esa onda para fora. Para dentro sí, porque é unha onda de unha frecuencia distinta, pero a que sai para lá, xa non atravesa certos gases, que son os gases de efecto invernadoiro. Iso é bo, porque senón estaríamos de media a 20 baixo cero, ou algo así, vale? Entón hai un equilibrio mínimo, pero estamos metendo gases de máis. E aquí ven a segunda idea. Estamos metendo gases de máis e iso canto é, vale? Como é a atmosfera? Cando íbamos á escola, aprendíamos que a atmosfera tiña 1000 km de alto, 1000 e pico. A exosfera vai dende os 500 hasta os 1000 e pico. E diste, que grande. Pero que se ti miras o perfil, vale, a densitometría da atmosfera, ves que prácticamente o 99% da masa da atmosfera está concentrada nos primeiros 20-25 km de altura. Entón, en proporción, isto é o que eu sempre teño, digo que a Terra é isto en escala, un pouco máis grande, porque ahora desinflou a pelota, leva moito tempo que esta, antes era máis grande, vale? Pero, o que eu teño aquí posto é un destes plásticos que se poñen para neveira. Eu son single, tampouco que faga moita cociña, pero teño este plástico para vir aos actos, non? Entón, este plástico mide ao mellor, pois, 1/3 de milímetro. Se mirades nunha regla, a regla 1 centímetro, o que non teña presbicia, pois pode ver os milímetros. E se colledes un milímetro, e ainda podes ver polo medio, pois sería 1/3 dese cachiño do milímetro. Pois eso é máis ou menos o que mide isto. Bueno, pois a proporción que tería a Terra con respecto ao que é o 99% da atmosfera sería prácticamente esta. O plástico, incluso máis fino que este, rodeando a Terra. Isto sería a imaxe da Terra e da súa atmosfera. É dicir, temos moita menos atmosfera do que nos parece. E, de feito, non temos a atmosfera dabondo para queimar tanto petróleo. De feito, vai haber un momento no que o petróleo vai entrar en quebra, en bancarrota, porque non vai haber marxe para que a atmosfera colla tanto petróleo. Por qué? Porque o CO2, que é o gas principal que estamos emitindo con a nosa actividade, ten unha latencia, unha permanencia na atmosfera que non é que o xose a mañán cae, non. Vale, esa é a primeira idea. Ora, a segunda idea cal é? A segunda idea ten que ver coa estatística que decía Susana, non? Claro, cambia un pouco a temperatura, 0,70 e pico, non dixetes, sí, non? Nos últimos 30 anos. Tampouco se nota. Eu hoxe levanteime con 5 graus e aquí ahora estou a 18. Dirá un, pois non. Pero que pasa? Isto ten que ver coas probabilidades, non? A atmosfera é un sistema físico non lineal. E que quere dicir isto? Imaginemos que isto agora, en vez de ser unha pelota, é un dado. Vale? Un dado ten 6 caras. Eu tiro o dado e sáleme, pois, un 4. Vale? Sale un 4. A posibilidade de que me saia un 4 é 1 en 6. Vale? Pero cal é a probabilidade de que me saia 3 veces 4? Pois sería un sexto por un sexto por un sexto. Un partido por 216. Vale? Unha probabilidade moi pequena. Bueno, pois unha dana, un evento meteorolóxico extremo, é como que che cadren 3 tiradas de dado iguais, que é un suceso pouco frecuente. Vale? Un sexto por un sexto. Pero que ocorre? Cando nós elevamos un chisquiño a temperatura, trucamos un pouco o dado. Entón, imaginemos que eu truco o dado de xeito de que a probabilidade de que me saia o 4 agora sexa o dobre. Vale? Tampouco basta. Como hai 6 caras, pois, home, tampouco se vai notar tanto. Pero cal é agora a posibilidade de que me saia ese suceso raro de que un 4 tras outro 4 tras outro 4? Pois agora xa non é
un sexto por un sexto por un sexto. Será 2 sextos por 2 sextos por 2 sextos. Iso é 8 en 216. Por lo tanto, dupliquei a probabilidade do 4, pero a probabilidade de ter o evento extremo multiplicouse por 8. E isto, miñas donas, meus señores, é a física non lineal que nos di como un pequeno cambio na temperatura nas condicións da regla de xogo, que non se nota tanto, detona un montón as posibilidades de eventos meteorolóxicos extremos, desses que ocorren fai pouco. Entón, claro, isto é a cousa que preocupa. Antes, fai 20 anos, para demostrar que había cambio climático, nos cumios do clima de fai 25 anos, pois iba esta xente que fai buratos na Antártida, 100 metros para baixo, saca capas, dixe, mira, ahora xa non tes que ir a Meteo Galicia, descargas as bases de datos e ves como xa non tes que facer ciencia de altura. Xa é a pura estadística que tes, e isto na escala de vida dunha persoa. Entón, se isto está ocorrendo na escala de vida dunha persoa, hasta ahora estamos en cambios cuantitativos. Pero isto, outra vez a pelota, é como cando vas subindo unha pelota por unha montaña, non? De momento vas subindo a pelota, pero cando chega un momento, cando estés no cumio, a pelota vai rolear para baixo, sin que ti a empuses. É o que se chama o famoso tipping point, o punto de inflexión, que, por certo, hai algúns científicos que din que é perigoso andar invocando ese tipo de cousas, non? Porque mellor non veñen. Pero eu son bastante acolloado con este tema. Oxalá non veña. Que? Oxalá non veña. Oxalá non veña, pero quer decir que isto... Entonces, realmente é bastante preocupante ver como estamos de fastidiados, porque eu creo que a xente non percibe ese risco. Porque é eso, como ir trucando o dado un pouco a pouco, iso fai que as posibilidades aumenten moito máis, pero que a xente non entende neses escenarios apocalípticos como podemos chegar a ese punto no cal xa non hai a volta atrás, porque nese momento, cando a pelota empeza a rodear para baixo, cando realmente a Terra perde a capa de xeo de Groenlandia, cando se derretan o Polo Norte, cando a Antártida empece a perder moita luz, vai rebotar menos luz para fora, como vai rebotar menos luz para fora, vai absorber cada vez máis, non vai ter ese recurso de meter enerxía para fora, entón xa vai a ser unha cosa que se vai acelerar ela sola ata un novo estado cualitativamente distinto, porque agora estamos nun proceso de cambio cuantitativo, pero vai haber un momento de cambio cualitativo, espero que non. Vale. Eu podo completar. Sí. Bueno, a min así ocorreuseme ahora co tema que comentabas tú, Jorge, o tema da explicación do efecto invernadoiro. Juan Taboada, un coñecido moi amigo noso de Meteo Galicia, explica señal o tema do CO2 e a min gustame moito como explica, porque el dice, el colle 2 bolígrafos, eu non teño 2 bolígrafos, pero teño dúas, vale, era igual, valíame igual as botellas, quizás era máis representativo. A molécula de CO2 pois ten sería esta posición, non? Sería o carbono aí, o oxígeno abaixo. Entón, o que fai o que nos desorienta moito tamén é falar de 400 partes por millón, 400 tal, e dicimos, buah, 400 partes por millón, e dicimos, buah, eso non é nada, pasa como na temperatura. Pero que acontece? Cando falamos do efecto invernadoiro, e utilizamos, como moi ben utilizou Jorge o tema do fin, o que temos que pensar é que hai moléculas dispersas. Entón, que pasa? Que a radiación entra, como decía Jorge, sae, pero non sempre atopa esa molécula de CO2 para rebotar, vibra e volve para baixo, pero hai momentos nos que non atopa esa molécula de CO2 e sae ao exterior. Tampouco temos, moitas veces, pensar, cando pensamos as 400 partes por millón, ou non, que estamos en 417, 18, ahora mismo, bueno, estamos por aí, non revisei esa cifra, pero estamos por aí, temos que pensar que non, moitas veces, 400 partes por millón, non é nada, sí que é, porque estamos variando, e o que decía Jorge, o fluxo enerxético, é dicir, estamos, a enerxía, como a primeira lei, non? A enerxía non se crea ni se destrue, sino que se transforma. Se nós estamos aportando temperatura, estamos aportando enerxía. E estamos facendo un sistema moito máis enerxético. E unha atmosfera moito máis quente é capaz de conter moito máis vapor de auga. E dai que teñamos esas precipitacións que son moito máis intensas cada vez, un pouco para completar o que tú viñas dicindo. A percepción tamén moitas veces influi na medida que nos parece pequena con outras que comparamos. O que tú dicías, 0,7 graus, bueno, pois non é moito, pero mentras aquí poden ser 0,7, no Polo Norte son 10, e iso é a grandísima diferencia, non tamén? Bueno, despois desta importante entrada e contextualización do que estamos a vivir, imos a falar un poquinho tamén desa xuntanza da COP29 que tivo lugar en Azerbaiyán, en Bakú. Parece que pecha un ciclo de 3
cumios que tiveron lugar en países onde a explotación do petróleo é unha parte importante. Hai xente que critica que se faga ali, pero ás veces tamén hai que dicir que hai que ir ali a falar de todo isto, pero o resultado parece a todas luces que foi bastante feble. Como sabedes, chegouse a un acordo pois in extremis para facilitar unha cantidade de recursos económicos para os países en vías de desenvolvemento que se peguen un acelerón cara a mitigación e a loita contra o cambio climático, pero aparte de eso parece que se cumpliu o que dicía moita xente, que non ia servir de nada. Polo medio houve tamén, coincidindo no tempo, o cumio do G20 e outras condicionantes máis. Pero sí quedou sobre da mesa que, ademais dese acordo financiero, a xeoestrategia, a xeopolítica, ten un peso determinante no mundo do medio ambiente. Despois de ver o que pasou na COP, Susana, que percibes? Estamos como estamos, non fixemos nada, ábrese outro melón, ou deixamos as esperanzas para que en Belén, Brasil, onde se vai a celebrar a COP30, sería a terceira vez que vai a Brasil este cumio, que poda pasar algo aí? Bueno, a ver, esta COP xa naceu así moi doída, non? Moi de inicio por donde era. Eu coincido contigo, Pedro, que non debemos deixar de lado creo que non hai que decir non, a COP non debe ir a países que sobreviven principalmente do petróleo, das súas exportacións petrolíferas, porque iso é negar a entrada a alguén, non? Eu creo que non debemos ser negacionistas tamén nos mesmos, os que eu creo que hai que intentar sempre convencer a todo o mundo de que un cambio é posible e donde está, digamos, a maior entrada, o maior fluxo, a maior causa do que estamos a vivir, pero non nos olvidemos, o petróleo vende aí, pero todos o usamos, tamén é unha causa de como está, de como funcionamos nós realmente. O petróleo está ali, pero se non estivera ali estaría no outro lado, ou está aí, non? E eles teñen os seus beneficios, e vai ser difícil que cambie. Naciu doída, pero eu sempre penso que cal sería a opción? Que seña mala xustifica o decir, pois é mellor non facela? Eu creo que non. Sí que se deron avances, non os que se pensaban, como, bueno, o do fondo, non? Para países en vías de desenvolvemento, que se pensaba, se aspiraba a 300.000, creo que ao final quedou en 100.000, eran 500.000 e quedaron en 300.000. A idea é no 2035 poder avanzar de cara a 1,5 millón de billóns, creo que era. A idea é, cada paso, por pequeno que sexa, importa. Eu creo que non se pode dar a espalda e tamén hai que dar ese salto. Creo que precisamente as persoas que estamos convencidas nesto son as que máis apertura de mente debemos ter. Eu nunca me negaría, sempre que fora nun ambiente relaxado, a dar unha conferencia de cambio climático a xente que non creera en el de inicio, porque ao mellor sí que os podía convencer. Eu nunca deixo esa esperanza, non é convencer, eu amosaría os datos científicos e amosaría a ciencia, porque eu son científica, creo na ciencia, e se non creemos na ciencia, en que vamos a creer? Eu sei que vos de moitos traballades directamente no eido científico, estades aí. En que podemos creer, sino, non? Sempre é certo que hai cuestións na ciencia, a veces na propia ciencia, que salen a relucir moito en plan para intentar desprestixiala, pero, dende logo, hai que traballar nese campo. Creo que non debemos dar a volta ás espaldas a eso. Non houve os avances que se esperaban, pero sí que houve pequenos pasos e unha folla de ruta en canto aos mercados de carbono, ainda que queda moito traballo por facer, pero eu creo que a clave eu creo que unha das patas esenciais na loita contra o cambio climático, ademais de planes de adaptación, mitigación e demais, é o tema dos mercados de carbono, que eu creo que é esencial neste camiño. Pero para todo, de que falamos, de poñerlle un precio ao carbono, é algo que temos que camiñar nese sentido. Pero, Jorge, o que sí pinta é que hai determinados nomes propios, Trump, polo medio, o que está a acontecer pois nesas crises, nesas guerras abertas, non, que existen por aí. Estas son elementos claves, son radicais libres que poden provocar certo freno, non? Claro, porque a ver, é que eso é verdade, non? A cuestión é identificar os actores, non? Cando falamos da COP e falamos do fondo dos países subdesenvolvidos, a mí parece un pouco carallada certas cousas das que se parte, non?
vexamos a táboa dos contaminantes, non? Dos contaminadores. China produce casi un terzo das emisións de gases de efecto invernadeiro do mundo. O 31%, algo así, me parece que é o último ano. 33, por aí. Por aí, 31. Séguelle Estados Unidos, que produce algo así como 12. 31 más 12 son 43. E a India, que é un país que tal, pero que é un montón de xente, de feito, houve unhas imaxes de, creo que era de Bombay, que non se vía nada. Sí, hai unha semana. Claro, Sí. creo que produce 8. Entonces, eses tres países xuntos xa están producindo máis da metade das emisións de efecto invernadeiro. A min Tuvalu non me preocupa, ni me preocupa Botswana. O sea, eses tres países son os que están producindo a metade, máis da metade dos gases de efecto invernadeiro do mundo. Entonces, mentras China, mentras Estados Unidos e mentras a India non se poñen as pilas, o resto imos de puto culo. Vale? Entonces, aquí ven a segunda parte, non? China, lógicamente, é o axente do mal, e Estados Unidos era el mundo libre. Pero claro, ahora produciuse un cambio, incluso coa administración Biden, que Biden vende dun goberno demócrata, o sea, unha xente concienciada, os gobernadores de California, como están o sol, as universidades de prestixio, están na praia, pois son como máis flower power, non? Pero 31%, non? Entón, ti pensas que vai a pasar a partir de agora, non? Entón, eu, por exemplo, que os chineses, que son os máis ácratas neste tema climático, pois eu, realmente, eu a veces, cada vez penso máis que non. Eu, vai quedar grabado, pero ao final repito me pero, joder, eu hasta casi que me fío máis dos chinos. Mira o que che digo. Estou de acordo. Porque eu vexo, por exemplo, os chinos teñen unha folla, van a súa bola, vale? Pasan do rollo, pero van a súa bola. Eles teñen un plan para reducir as emisións no 2030 e para chegar a un escenario de emisións cero en 2060. Vale? Pero os tíos, sin falar moito, eu teño o meu veciño casa con casa, Ricardo García Mira, que leva o meu apelido, veciño casa con casa de Baio tamén. Foi diputado do PSOE en 2 legislaturas en Madrid, fui na primeira de Pedro Sánchez, na segunda. El presidiu a Comisión de Cambio Climático do Parlamento de España. Entón, el invitábano a China. Entón, un día, que tal che fui por ali? Ostra, esa imaxe que temos, quita de aí, este xente está máis espabilado do que parece, móvense máis do que parece, e de feito, ti se miras, en 2023, instalaron 217 gigavatios de enerxía de produción eléctrica solar. E dices, canto é 217 gigavatios? Pois fixadamos, Estados Unidos, en toda a súa historia, instalou 130. É dicir, os chineses instalaron bastante máis, como un 60% máis de enerxía, produción de enerxía eléctrica solar nun ano, máis que Estados Unidos en toda a súa historia. De feito, hai xa sospeitas, algúns analistas indican que os chineses xa este mesmo ano chegaron ao seu cumio de emisións, que é un feito importante. É dicir, se China empezou a baixar, isto xa estamos falando dunha cousa de sacarse o sombreiro. Entón están adiantando o seu calendario. Me parecen que van a súa tal, pero curran bastante. Ainda que, bueno, a ver, unha ditadura tal, que ninguén aquí pense que eu son un asente chinés, vale? Pero quer decir que eu vexo estes, e pola contra vexo a onde vai Estados Unidos. Fixademos os nomeamentos que fai ben. Entón eu, xa te digo, eu fíome máis dos chineses, non? E claro, aí é onde está o tal. India, eu espero que a India, que é, digamos, onde máis se vai a ver que poñer o esforzo, India empezarán eles mesmos a darse conta desa merda na que viven, que respiran. Eu espero que por aí eles se vayan dando conta, non? Entonces eu quero que a China está tal. Bueno, por certo, o cuarto emisor na listaxe é a Unión Europea. Alemania a cabeza. A Unión Europea, que lembremos, a Unión Europea leva xa 15 anos reducindo as súas emisións. O sea, aquí na Unión Europea temos menos emisións de gases de efecto invernadeiro, estamos chegando a niveis dos anos 70. Vale? Entón, a Unión Europea está, ainda que con as súas críticas, a Unión Europea está de chapó. Entón, o cuarto emisor, chapó. Os hindús, esperemos que tamén vayan tal. Os chineses, pois eu vexo que tamén van. O problema son os yanquis. A ver que facemos con eles. Entón, o resto dos debates, pois vale, pero... De todos os xeitos, eu que estou de acordo totalmente co que di Jorge, eu
na China se había tamén a implantación de renovables, non só solar, sino tamén eólica, tamén van moi potentes, eólica offshore moi potentes, e demostran que cando se poñen a facer algo, van a ese fin e siguen, o que decíamos, tranquilos, van. A cuestión é que China, cando toma esa decisión, a toma sobre todo polos problemas de saúde que teña a súa poboación. É dicir, quen cabeña a tomar esa ruta? Non é a preocupación polas emisións, temos que cumplir e temos que... Non, é a preocupación pola súa saúde. Agardemos que India tamén se empece a preocupar por eso, pero por lo que puiden saber desta COP, India dice que claro, que moi ben, pero que necesita axudas para dar ese paso. É dicir, eles sí que queren, pero que precisan de axuda para dalo. E China, que mantuvo un perfil moi baixo, na cumbre eles van as súas cousas e siguen o seu camiño. E o que decíamos, o problema a Estados Unidos, sin lugar a dudas, pero é certo que en Estados Unidos hai lugares de gran produción, de gran productividade, como California, incluso como o Estado de Nova York, que eles dicen que dá igual o que diga Trump, que eles van seguir o seu camiño. E, o sea que, ao final, nisto hai unha cuestión que eu creo que prioriza todas as demais, e é o movimento económico, é dicir, si se aposta por unha economía verde, si se ven frutos, si se ve rendemento económico, non vai haber cambio, porque a día de hoxe pensemos que pasaría en España, o que teño traballado máis no eido das enerxías renovables, sobre todo da meteoroloxía e enerxías renovables, que pasaría hoxe se a día de hoxe chega alguén ao goberno que di, non señores, vamos a volver a centrais de carbón, vamos a tal... Eu creo que lle dá un patatús a todas as enerxéticas, se mueren aquí ya de golpe, porque cando tú marcas unha liña, a seguir, cambiala, económicamente moi complexo, moi complicado. Entonces, eu creo que, por sorte, ou por desgracia tamén, a culpa tamén, a economía vai primar tamén moitas decisións, e a saúde tamén a primeira de todas, eu creo. Bueno, aquí abrimos varios melóns, non? De temas que igual nos afastan un poquinho do que é o núcleo da decisión do acordo de COP29, pero como nos queda pouco tempo e teño que ir dosificando, hai temas nos que sí quero que nos metamos, quero que entendades que estamos nun entorno de coñecemento de empresas responsables, de centros de investigación de alto nivel que temos aquí en Galicia, dos que presumimos, por suposto. Bueno, vamos aquí a falar de Galicia. Invítovos a que comportades unha reflexión con nos en torno ao momento no que estamos a vivir. Estamos no momento da transición ecolóxica, e iso derivanos a ter unha certa paciencia, pero non parar de facer cousas. Aquí hai profesionais que investigan de todos os niveis, que actúan, que traballan na economía circular, que traballan preocupados por que se pode facer desto, e son empresas que necesitan manter certa dinámica económica para poder subsistir e progresar. Por certo que en xeopolítica acabamos de ver como se abre a posibilidade, as portas a ese acordo Unión Europea-Mercosur, no que animo a que pois dende Viratec exploremos tamén que vai a poder ocurrir aí, porque non só vamos a intercambiar produtos, tamén vamos a poder intercambiar coñecementos, servizos, e podemos liderar determinadas cuestións. O que vou, asistimos a un debate en Galicia extremadamente polarizado ás veces en torno a posicións supostamente ambientalistas e que chegan a frear determinados proxectos. Non vamos a calificar se son bos ou malos. A posición de Viratec é a de escoitar a ciencia, o coñecemento e ter argumentos para poder valorar as cousas, non deixarse levar por sesgos ou dogmas, pero dá a sensación de que hai determinadas xogadas nas que está o balón no centro do campo e non somos capaces de sair a xogar sin ningún tipo de ambaxe. Falamos de plans eólicos, podemos mencionar palabras como Altri, podemos mencionar cousas como Touro e un mineral estratégico como é o cobre ou o coltan da Penouta, pero de moitas outras cousas. Como podemos afrontar isto e como podemos atopar unha habitación de diálogo onde con coñecemento en riba da mesa podamos poñer un pouco de sentido común, algo que é necesario e que quizáis, non sei se vedes eso, nos estamos perdendo a gran oportunidade de Galicia de forma equilibrada e aceitada. Bueno, primeiro, unha cousa antes de nada, un inciso do de saúde que me dices coa palabra na boca aí, que o da saúde, por exemplo, é algo que é importante, por exemplo, nos Estados Unidos, que é
o principal emisor de gases de efecto invernadoiro do mundo, saliu agora un estudio que encontrou a resposta a un enigma da saúde pública norteamericana. Non? En Estados Unidos, a costa leste, que a costa que vai desde Nova York hasta Florida, vale? Pois na parte de abaixo da zona de Estados Unidos, hai, dende sempre, está medido unha mortalidade maior que no resto do país. O sea, tives a tasa de mortalidade esperada, e aí hai como unha especie como de bolsa. Non se sabía por qué, hai unhas semanas acaba de descubrirse que os furacáns teñen moito que ver nese exceso de mortalidade. O sea, estudiaron desde 1930 hasta 2015 os 501 furacáns que houve nese período. Non? E claro, o número medio de mortos por cada furacán é de 24, neses 501. Pero eles ven, comparando con o resto de poboación que usan como digamos, como punto de referencia, observan que o exceso de mortalidade por furacán é entre 7.000 e 11.000 persoas. Co cal, o exceso de mortalidade que hai desde 1930 ata 2015 na costa leste, na parte de abaixo, está entre 3,6 e 5,2 millóns. Entón, explicaron esta xente que o exceso de mortalidade na costa leste norteamericana, na parte de abaixo, se debe a eses eventos meteorolóxicos extremos. E, de feito, esa cantidad de mortos é maior que a suma de enfermedades infecciosas, accidentes de tráfico e as guerras que houve nese período nos Estados Unidos, que houve a Guerra Mundial e a de Vietnam. Entón, isto é un pouco para cuantificar. Ahora, entrando no que me diste, que é o punto máis jodido deste debate, que é a pregunta que tememos, e, de feito, fixamos que lle preguntou a ela mira para min, a ver que digo eu, claro. No, eu lanzo, E ti tes a pelota aquí, Claro, tiña pelota, pero a ver, o tema é complicado, claro. Non, porque o tema é, claro, eu aquí non creo que haxa bons nin malos, non? Pero o que ocorre é que está vendo como a este efecto, como se chama, reduccionismo, non sei como é a palabra técnica, de xente de que di que hai que decrecer, non? O decrecemento. Decrecemento, esa xente que di que hai que decrecer, non? Entón, esa é unha postura que a mí non me parece correcta, en principio, ainda que tampouco hai que entrar en detalles, non? Pero, por exemplo, Galicia, evidentemente, ten todos os mimbres para ser unha potencia eólica, para ter eólica offshore, por exemplo, evidentemente, e parece tamén evidente, ou polo menos iso que se está escoitando, que se está perdendo o tren eólico, vale? Entón, claro, a min as argumentacións que se fan en contra do tema eólico a veces non me parecen boas. Tamén é certo que hai que darlle un pau, porque eu son da Costa da Morte, vale? Que é unha das zonas máis inzadas de postes eólicos de Galicia, incluso diría de España, non? E cando un ve, pois, cousas que en algún despacho de Madrid, algún flipado, facendo o deseño, intentou poñer un poste eólico nos penedos de Pasarela e Traba. Entón, claro, esa falta de ética, vale? Entón, houve un momento no cal aquí houve cancha aberta, e houve tiburonciños destes que de salón, que plantean sobre mapa, e houve excesos. E o lobby eólico recolleu moito, pensando que aquí estamos nunha tribu de indígenas. E aquí a mensaxe captouse, e certas posicións políticas captaron esa mensaxe, comérona e empezaron a emitila, e a xente comprou esa mensaxe. Que nos están tratando como tribus terceiromundistas, e hai unha parte de verdade niso. O que pasa que aquí, claro, vivimos nun mundo que vai de extremo a extremo. Mira, xa non puseron o foco. Porque estás falando... Mira, xusto no momento ahora que non voy a foco. Claro, bueno, pues ya ven. Vale, pues nada, ahora que se ve. Entonces, quero dicir, houve eso, que teñen razón, e hai parte de razón, así dolle razón un pouco a todos, vale, pero é verdad. Hai parte de razón eso, que nos tomaron un pouco, pero eu teño un poste eólico nunha finca de miña nai, a miña nai paganlle, creo que son 400 ou 500 euros anuais de aluguer, que non é nada, pero bueno, foi o que se firmou, e tal, iso é o primeiro. Pero o segundo é que ahora esa mensaxe que eses tiburonciños foron alimentando a base de abusar un pouco, vale? Agora que xa non abusan, porque agora empezaron a ver e produciuse ese choque, non? Agora están gañando a partida. Entón, eles están vendo que os tiburonciños, esas cousas que fixeron para ganar cuota e para ganar beneficios, están vendo na súa contra, porque agora están perdendo. Entón, agora mesmo, o extremo oposto, eu creo que se está equivocando en algunhas cousas, porque estamos perdendo esa capacidade de descarbonizar, porque temos que ter claro, temos que descarbonizar, entonces descarbonizas como? Ou con solar ou con eólica. Entón, dime en que bando estás. Queres usar petróleo? Ou calquera dos... Además, isto non hai posición, ou unha ou outra, chico, lo siento, papá ou mamá.
Entonces, ou escolles unha ou escolles outra. Entón, se escolles a outra, que é a de descarbonizar, pois hai que poñer parques solares e hai que poñer parques eólicos. Que teñen impacto, sí, pero será un impacto moito menor que andar queimando diésel. Entonces, eu, ahora mismo, se chego, veso que está todo tan polarizado, que é unha cousa tan común nestes mundos que estamos, vale, que estamos saltando dunha cousa ao extremo. Entonces, Galicia debería empezar a reactivar esa cousa eólica, pero con un pouco máis de sentidiño, non? A xente das empresas ten que olvidarse de que aquel chollo de que vou poñer un aeroxerador nos Penedos de Pasarela Traba, que é un sitio magnífico, o Carón de Baio, por certo, vale? Non pode ser. Entón non podes facer falcaturadas. O momento de facer falcaturadas acabouse. Agora tes que plantear os proxectos dunha maneira sostible, non só na produción eléctrica, pois evidentemente tes que facer o plan de vento, aquí Susana sabe moito, pero tamén tes que ver como interaccionas coa comunidade local que te apoia, canto lle das aos concellos, que beneficio hai para a comunidade que te acolle, que pasa coas facturas da luz. A zona de Dumbría, por exemplo, que é a que máis produce electricidade en España, pois había veces que lle marchaba luz cada semana. Iso non pode ser. Entonces hai que empezar a poñer esas pilas nos dous lados, un punto de consenso. Susana, a pregunta era para os dous, pero bueno, sí. como... No, pero ahora voy. Bueno, a mí si me dicen, eu empecé a, bueno, supoño que lle pasou a Pedro tamén, eu cando no 2007, en outubro de 2007, fun formada por Algor, porque iba a montar o seu Ejército Verde, e cando tuve a sorte, a grandísima sorte de poder ir a unha conferencia que che cambia, te pega un golpe, vienes con unha bofetada en la cara brutal e dices, Dios mío, ¿a dónde vamos? ¿Sabes? E que fora fortemente criticado, non? Por como estaba tratando os datos, cando se viu que a realidade anos despois iba a ser así. El simplemente collía datos científicos, non collía outra cousa. Se a mí me dicen, no 2008, que no 2023, en plena 1,5 grado e medio, 419 partes por millón, iba a haber posicionamentos ecologistas en contra de absolutamente calquera implantación de enerxía renovable, creo que me están vacilando. O sea, lo creo así de claro, creo que me están vacilando. Digo, non pode ser. O sea, a urxencia xa se sabía anos que era brutal, pero ahora é moito máis importante. Entonces, é o que decía Jorge, non hai un milagro, é que non existe, é que temos a tecnoloxía, temos agora, e a que temos, oxalá, poñamos ahora molinos, oxalá os quitemos dentro de 20 anos porque temos unha tecnoloxía moitísimo mellor, porque vamos a avanzar moitísimo en modelos de enerxía, vamos a avanzar moito e debemos avanzar moito máis. Pero ahora mismo a necesidade tan imperiosa, esa bañeira de CO2 está tan repleta, que é tan urxente cambiar, que a min é algo que todos os días non me colle na miña cabeza, o sea, non me colle ese posicionamento, porque eu entendo, e isto concorda co que decía Jorge, non se pode campar as anchas, non se pode facer o que nos dé a gana co territorio, pero entre facer o que nos dé a gana co territorio e oposición frontal, que está vendo mismo a unha transición que é unha transición enerxética, que non é unha transición perfecta, vale? Porque non existe, ese mundo perfecto non existe en ningún aspecto, en ningún campo. Esa necesidade urxente que non se sea capaz de ver, parece, eu sinto a veces que digo, vale, pois entonces, que facemos? Seguimos xerando CO2? Se non queremos, que facemos? Porque a mí o que me molesta deso é que cada un pode ter a súa opinión, é todo moi respetable, pero a mí o que me molesta é dicir, vale, e que facemos? Porque se me das unha solución, sería estupendo, pero é como negar a evidencia científica, é como negar a realidade a que nos atopamos día a día. Por iso eu, a día de hoxe, moitas veces penso neses anos pasados e diría que me estaban vacilando, que non o creían. Porque pensado ao revés, pensade que pasaría se fora isto ao revés. É dicir, se o goberno deste país durante anos atrás todos os gobernos que hubo non tiveran ese cambio, ese chip, se estuveramos con un Trump que non quere a implantación de enerxías renovables, que pensa no fracking, que pensa en todo eso, que sería da nosa poboación? Como estaríamos? Pois de uñas dicindo queremos renovables, é que estou plenamente convencida porque somos así. Entonces, este punto e este momento no que estamos, non que non pode haber un solo gris, no que todo que ser blanco ou negro, é tremendo, e é tremendo neste campo e noutros. Eu creo que con moita información, con aqueles que queren facer esas inversións para a enerxía, porque non nos equivoquemos,
Fai falta moita inversión para transitar nese camiño hacia esa casi renovable, casi esa enerxía renovable. Fai falta moitísima inversión. Eu teño un caso moi cerca en Ourense, quérese facer un sistema de almacenamento de batería de auga, non? Seguro que hai moitos de vos que coñecedes o sistema eléctrico, pero o sistema eléctrico renovable non pode funcionar sin almacenamento. É inviable xestionar a rede eléctrica, porque temos que ter batería, temos que ter almacenamento. E un almacenamento moi bo e moi viable, incluso bastante verde, entre comillas, é poder almacenar a auga, subir a auga cando temos bastante, por exemplo, vento, aproveitando a forza do vento, e que descenda cando non temos vento. Ese sería un aproveitamento bastante bo e con relativamente pouca inversión, incluso xa en donde existen encoros. Pois en Ourense existe un posicionamento que eu estou nun grupo no que o dixen abertamente, dixen é que non podemos vivir nos mundos de Yupi, é que fai falta almacenamento enerxético, a variabilidade das renovables fai que eso sexa así. E fai falta explicalo moito máis, eu creo que fai falta contalo hasta aburrirnos, xentes profesionais do sistema eléctrico teñen que contar como funciona o sistema eléctrico, o bo que é o noso sistema eléctrico, que nunca falla, vale, podemos ter cortes de luz, pero refiro a un fallo xeral, non? Refiro a un fallo xeral no sistema, en Estados Unidos teño cada 2x3, fallos xerais do sistema, que costa un montón levantalos, é dicir, ao final, temos que coñecer onde estamos para poder opinar, e hai moita opinión levada por esas ideas tan polarizadas que temos, que eu creo que requiren información nun momento no que é moi complicado dar información. Exceso, ás veces, ou falta de información. Dentro desa pregunta que facía, nomeaba un proxecto que é o de Altri, e que a todos nos preocupa entender, ter suizo de valor para poder entendelo, pero estamos vendo como con este proxecto e outros mellor que virán ou que están en proxecto, temos dificultades para poder abordalos e para poder entender, non sei se o mellor para Galicia ou o necesario para Galicia ou todo o contrario, non? Que diría un científico en torno a estes posicionamentos raros, complexos e ás veces tamén difíciles de abordar en público, non? Eu de Altri non o coñezo en detalle, e aí estamos nun punto, ese caso concreto, home, non é algo que afecta ao tema xeral destas cuestións, pero estamos nun proxecto moi concreto e aí hai que entrar no detalle. Eu carezo das cifras, eu non me podo mollar ningún sentido nin en outro, porque, decir, habrá que ver como son os efluentes, como é a capacidade de limpeza dos efluentes. Eu sei que aquí o profesor Juan Lema Rodicio pertence a este grupo, non? Eu vi algún artigo de Juan, que despois de todo é a principal autoridade española en tratamento de augas, non? Isto hai que decirlo tamén. Entón vin aí unha especie de, incluso vin un artigo na Voz de Galicia, na que ele facía os cálculos, e, viña a indicar que, o proceso de tratamento de auga era bastante bo. Dicía que había que facer algunhas melloras no proxecto, pero claro, entramos no detalle. Entón, aquí non se pode opinar de maneira visceral, non? Aquí hai que vir parte por parte, analizar sector por sector dentro desa iniciativa, ver como é a emisión de fume, ver como é a recuperación da auga. Entón, aí ten que haber unha obxectividade. Eu non me considero competente, e nesta cousa, claro, se non me considero competente para un detalle en concreto do proxecto contrato, eu non vou emitir opinión, por suposto. Habrá que ver cada detalle, que se faga un panel de xente experta en cada unha das facetas desa empresa, e aí ten que haber unha obxectividade. Entonces, claro, os discursos aséntanse en cada lado en certas cousas, pero hai que ver que hai de verdade en cada discurso. E a única verdade é poñer o comité e analizar cada unha das cousas. É dicir, se Altri tamén, as explicacións que dá, a xente non lle convencen, e hai unha certa opacidade, pois tamén terán que empezar a poñer esas pilas. Van ter que explicarlo, demostrar que é viable. Entón, aí tamén volvo a poñer a pelota no medio. Co que eu coñezo, eu non me considero competente como para emitir unha opinión. Eu considero que neste tipo de cousas non se pode emitir unha opinión sin ter o coñecemento detallado polo miúdo do que está pasando aí. Entón, eu non se podo decir nada. Eu tampouco coñezo moito o detalle do proxecto en xeral. A min eu concordo totalmente co que dixo Jorge, así que non vou repetir o mismo por non ser
por non ser repetitiva. A min hai unha cosa de todo eso, cando souben, oín que había queixas de que se iba a plantar máis eucalipto en Galicia. E eu pensei para min, e fixe unha reflexión, e o eucalipto que hai en Galicia todo nos lo comemos nosotros solos, ou vai para fora? Eu creo que moito vai para fora, non sei, é unha dúbida que eu teño, non? E tamén pensei, sin coñecer o proxecto, pensei, e non será mellor que xestionemos nos a nosa produción primaria en vez de que a xestionen outro? Foi o seguinte pensamento. Non sei nada do proxecto, non podo opinar, pero foron os dous primeiros pensamentos que me viñeron á mente. E sei, porque escoitei de persoas da propia empresa que estamos falando de entre 200 postos de traballo directos, non sei se son moitos ou son poucos, eu non podo avaliar esa cuestión, digamos, económica de se son moitos ou poucos ou deixan de ser, supoño que indirectos habería probablemente moitos máis, e en canto ao dano medioambiental hai que miralo polo miúdo, e hai que miralo, hai que estudialo. A min o que me gustaría dese proxecto é que persoas formadas en cada campo, como decía Jorge, o poideran analizar e poideran sumar propostas de cambio. É dicir, por que malo? Polo tratamento da auga? Pois como podemos facer mellor? Como pode ser mellor? Pero aquí temos unha visión... Que a mellor non é viable. A mellor non é viable. Non, exacto. Eu estou totalmente de acordo. Pero temos esa visión túnel de ven para aquí, contamina, auga... No. E eu digo, vale, pues, pero non, por qué? Porque non lo dixeron, que tal, quen mo lo dixo? Escoitamos, non sei que, non, a veces hai moitas opinións interesadas e hai que desmenuzar, non? Sacar de todo onde hai e, sobre todo, escoitar a persoas expertas, xa non digo da propia empresa, que tamén merecen ser escoitados, sino que se creou un comité, ou que varía sería crear un comité de expertos que analizara ese proxecto de maneira totalmente imparcial. E poder tomar unha decisión, e sobre todo melloras. E ademais hai moitas facetas, tamén está o tema, por exemplo, que te digo, o tema do eucalipto, hai que ver, hai xente que se dedica a medir eso, na Facultade de Económicas, xente que miro, enxeñería forestal, que miro, bueno, como é a poboación de eucalipto que hai agora mesmo, que implicación tería na poboación de eucalipto, os gases tamén que se emiten, o sea, hai que facer moitas cousas, non é unha cousa simple de branco ou negro, non? A vida non é así, hai que mirar moitas cousas, moi distintas con expertos de diferentes campos, e iso non é algo que se poda decir, sí ou non. Sí, e despois tamén, xa para rematar con esta, eu teño unha experiencia de xestión política porque eu fui concelleira na cidade de Ourense 4 anos, e a min había unha cuestión que sempre o comparo, é unha cuestión moi pequena, ides ver, e saberedes como persona a todos. Eu levei a xestión de medio ambiente, a xestión de limpeza e a xestión de recollida de residuos. É unha cosa moi chamativa, que todo o mundo quería o colector ao lado da súa casa cerca para non ter que moverse moito, pero ninguén o quería a porta. E isto nos pasa un pouco, e eu isto é algo que sempre extrapolo, con como reaccionamos ante todo isto. É dicir, unha celulosa, consumimos papel todos, verdad? Moitos, e moitas veces incluso arrepentidos da cantidade que consumimos, probablemente moitos de nós. Pero ao final fábricase en algún sitio, e todos usamos eso. Entonces, non quero dicir con isto que este ben ese proxecto, simplemente eu quero dicir que a veces hai que facer unha reflexión moito máis profunda de decir, bueno, hai celulosa, hai 3 en Portugal, hai tal en cual, pois o mellor ten que haber unha en Galicia, o mellor non, pero un produto que realmente usamos e utilizamos, quero dicir, e pasa como o colector ninguén o quería ao lado no seu portal, pero si cerca da casa. Logo había que medir moito onde se poñía, porque aquel veciño se lle cheiraba mal no verán, se non sei que, se non sei cuánto, pero tiña que estar cerca porque era maior e non podía camiñar moito ca bolsa de basura. E isto é eterno dilema levado dende un colector na cidade a unha fabricación de algo, e a calquera cousa que se queira facer, sempre que é algo molesto, é algo que podes chegar a ser un pouco molesto, moléstanos moi cerca, aínda que despois o precisemos e o necesitemos. Pero isto é unha reflexión máis profunda. Despois tamén está, lógicamente, a comunidade local. Claro, se a comunidade local, que é a principal afectada, pois tamén, se non quere, tamén a mellor hai que empezar a pensar que, claro, porque é o primeiro de todo, non? A comunidade local... Non, por suposto, se a comunidade local está totalmente en contra, pois a mellor hai que pensar que a mellor hai todo o sitio. Claro, porque iso tamén é importante, claro. Aparte destas cuestións que son positivales, está a parte dos afectados directos. Eles van a ser os afectados directos. Son os que se van levantar e van a ver aí. Entón, pois a comunidade local que di?
Comunidade local, pois, non sei, os núcleos rurais que están cerca, non sei onde se pon o radio, pois son mellor 10 km, 5 km. Pero é que dentro desa comunidade rural probablemente esa xente que este a favor, incluso. Claro, pero eso sí tampouco sei. Entón hai que ver que día a comunidade rural, a comunidade local é a principal afectada. Pois eso é moi importante. Ben, pois xa hai tempo que Manuela me está facendo señas de que rematamos o tempo, imos a cantar, a decir en voz alta o Ultrella, aproveitando que estamos en Compostela, plantexo unha última cuestión e vos pido brevidade en elo e intensidade como estades a facer, e que quere deixar para o final que Viratec representa a un colectivo moi amplo en Galiza, con moitísimo talento, con empresas que traballan día a día nesto que chamamos a transición ecolóxica. Non sei se somos conscientes todos os días deso, pero sí que traballamos nese ámbito. Hai empresas pequenas, grandes, hai enxeñerías, hai centros de investigación, hai empresas que traballan con residuos, hai empresas que traballan coa auga, etcétera, etcétera. E, bueno, vos que estades como, no caso de Jorge, como formador de alto nivel, divulgadora e ademais que traballas neste ámbito, Susana, que opinión vos merece, que imaxe tedes agora de Viratec? O sea, cando chegastes aquí me preguntabades, pero vos de que ides, vos que sodes, e tamén temos que aproveitar que estades aquí connosco hoxe para que nos contedes esa visión, non? Aquí hai moitos empregos, aquí hai moito talento, como digo, hai centros de investigación, xente que traballa no día a día e que aportamos solucións non só en Galicia. Afortunadamente estamos exportando coñecemento e servizos tamén fora de aquí. É máis que temos que facer, non? Evidentemente. Bueno, pois eu a verdade, bueno, que sí, que quedei gratamente sorprendida da implicación de tantísimo sector tan variado, de que facendo pequenas cousas estánse facendo moi grandes cousas. E isto é moi comparable á ciencia, porque a ciencia non avanza a grandes pasos, non son grandes pasos, son pequeniñas gotas que se van facendo todos os días e que van xerando un cambio, un modelo, un cambio aí. Entonces, eu a verdade que estou realmente alucinada da cantidade de emprego e de cousas nas que se está traballando, e se está traballando desde o mundo da ciencia, o cal é, dende logo, maravilloso poder levalo. Eu traballo no INESTEC do Porto, seguro que moitos vos o coñecedes, traballo implementando modelos de negocio de comunidades enerxéticas renovables e estamos nun momento de cambio moi importante, estamos traballando no know-how desas futuros, desas comunidades enerxéticas, e o cambio está aí, e a min pareceme que en Galicia exista isto, quer dicir que hai unha masa aquí importante para dar pasos adiante. E creo que esta é a miña última intervención. Sí, vale. A min hai unha frase que dende que a coñecín estou por tatuarma, que é de Raymond Williams, que dice que ser rebelde ou ser inconformista é facer a esperanza posible, non a desesperación convincente. Así que eu creo que vos estades nese camiño de facer esa esperanza posible todos os días, de que sí que hai un cambio, de que vos encontraredes con moitísimos problemas a diario, con moitísimas cuestións nas que tedes que loitar, pero desde logo que creo que moito máis revolucionario, moito máis intransigente, ir por ese camiño que convencernos de que estar quietos e que non hai nada que facer. Así que, de verdade, parabéns polo vosso traballo, unha honra para min estar aquí hoxe, oxalá vos poder aportar algunha cuestión. Gracias, Jorge. Bueno, cheguei ás 11:10, falei con Susana, falei contigo, a verdad que moito máis non sei. Non sei se sodes... Ora estarei culebreando por aquí, non sei se temos café ou... Empezarei a falar, a ver de que ides. Sodes lobby, sodes un lobby, sodes un lobby? Sodes un lobby, bueno, entón sodes un lobby... Non somos un lobby, pero somos unha asociación empresarial. Pero tedes unha idea común que ide na mesma dirección ou cada un vai polo seu lado? Bueno, temos diferentes intereses e diferentes sensibilidades, por eso estos debates, estas conversas, A mí pareceme oportuna. Temos tamén puntos conxuntos nos que vamos a administracións públicas, a redacción de leyes, etc. Cada un dos expertos facemos comités e traballamos ca ciencia, sobre todo. No, se así pareceme ben, porque, xa vos digo, no mundo no que vivimos, no que todo é víscera, no que é de A ou de B, ou se é polo positivo ou polo negativo, a polarización, un término de electromagnetismo, polarización.
Entón, nese mundo no que estamos hai que poñer racionalidade e evidencia. Entón, a min, todo o que supoña poñer en riba da mesa datos e racionalidade para tomar as decisións, que as decisións non son fáciles, as decisións teñen cousas a favor, cousas en contra, nunca vai haber un mundo de Barbie perfecto, non? Si, Barbie perfecto, que acabo de dicir algo que a mí non está, pero... Está ben, cata o mundo de Barbie perfecto resultou imperfecto, non? Cando un toma decisións, hai cousas que son algo millores que outras, pero non vamos a ter unha que é óptima cero, óptima 100 e mala cero, non, eso nunca vai ocurrir. Entonces, todo o problema estriba en cuantificar as decisións que se toman. E para facer unha boa cuantificación hai que ter os expertos correspondentes e ter este tipo de foros, por lo tanto, eu aplaudo que isto exista, por suposto. Bueno, pois esta conversa de 10 especial COP29 da COP tivo pouco, de 29 mellor algo, pero que sí ten moito agradecemento hacia Susana e hacia Jorge, en nome de todos os que formamos Viratec. Quero que saibades que esta é a vosa casa, que sempre son ben acollidas as discusións argumentadas e sobre todo de coñecemento, e que necesitamos xente con talento como a vos, evidentemente, para facer que Galicia siga dando pasos no eido da sostenibilidade da economía circular, que este lobiño que temos montado aquí, con permiso da nosa presidenta. Gustoume o lobiño, de lobiño gustou. Sí. Que máis agarimoso, non? máis cercano. Susana, moitas gracias por estar connosco. Jorge, encantado como sempre, un placer conterte contigo aquí, por traernos esta pelota de Spiderman que nos retrotrae. Dareille aire, para presionar dareille máis aire. Un poquito, sí. E moitas gracias e, bueno, pois o aplauso da nosa xente.